É moi probable que estas experiencias, para as que agora non atopamos explicación, dentro duns anos queden completamente clarexadas. De momento continúan a ser un enigma, aínda que hai quen di que o enigma máis importante do noso tempo ten que ver cos sucesos que en ocasións rexistráronse sobre estas maravillosas paraxes da ría de Vigo e das Illas Cíes. Visitantes luminosos, cuxa procedencia, a día de hoxe, descoñecemos. Ás 12:30 da noite do 6 de xuño de 1994, na capital viguesa, un veciño da localidade acudiu ao concello. Estaba moi nervioso, porque, segundo dixo, neses mesmos instantes, unhas extrañas luces estaban a desprazarse sobre a ría de Vigo. 2 axentes municipais de servizo acudiron ata o lugar dos feitos. Segundo o informe, redactado por ambos os 2 axentes, tiveron a oportunidade de observar dende a zona da Praza do Rei, coa axuda duns anteollos, unha luz fixia sobre a ría de Vigo. Era unha luz que desprendía unha serie de flashes de luminosidades vermellos, amarelos, verdes. Estiveron observando esta luz aproximadamente durante uns 5 minutos. Este obxeto voador non identificado descendeu lentamente ata que desapareceu polo horizonte. Ante esta situación, os axentes o que fixeron é subir á azotea do concello para seguir observando o fenómeno ou para tratar de averiguar se había máis ovnis no horizonte. E o que viron foi algo absolutamente increíble. Observaron unha serie de 13 luces que comenzaron a realizar unha serie de manobras aéreas increíbles, absolutamente increíbles, ata que finalmente desapareceron. No informe elaborado polos policías locais de Vigo, que agora lles mostramos, afírmase que un dos ovnis pasou por encima dos axentes antes de deterse á altura do repetidor de televisión que hai en Meira. Segundo cítase textualmente, apareceu outra luz similar, máis pequena, e detívose preto da primeira, emitindo a primeira escintileos máis lentos e a segunda máis rápidos. Desapareceu a primeira e a segunda tomou dirección ás Illas Cíes, tardando uns 4 segundos en facer o percorrido e cambiando posteriormente a súa dirección cara á zona de Puxeiros Mos, cunha velocidade considerable. A sorpresa dos policías foi maiúscula. Pero non foi o único caso. Anos antes, Pablo Novoa foi testemuña xunto á súa familia dun fenómeno moi parecido. Fai uns 30 anos eu vivía aquí frente á ría de Vigo, na calle Venezuela, no centro da cidade, e meu piso daba pa parte de atrás, onde vía toda a ría, as vilas de Cangas e Moaña, e na cima de Moaña está situada as torres do Maio, o Alto de do Maio. E un día, meu fillo, o pequeno, que daquela tiña uns 9 anos, pois chamoume. Eu estaba no salón ca miña muller, chamoume que estaba vendo algo raro ali na cima da montaña, nas Torres de do Maio. Efectivamente, fomos correndo á terraza e en eso vemos que había unha luz moi grande que se movía ao redor das Torres de do Maio, e tamén curiosidade porque o avistamento non durou segundos, senón que durou como 1 minuto ou 2 minutos. Entón vimos que da luz grande salían luces pequenas que se movían ao redor da torre e entraban e salían da luz grande. Iso sorprendeu-nos bastante, porque dicimos, isto non pode ser un helicóptero, nin avión, además eran como as 10, 11 da noite, e non había explicación a dito motivo. Entón, bueno, o fenómeno, como durou bastante rato, podimos con gran emoción, gritando de emoción entre os meus fillos, ca miña muller, moi emocionados, vendo esta primeira experiencia ovni que reflejo na miña vida, que me marcou bastante despois no futuro para outras experiencias que tuven, porque eu era bastante incrédulo a este tipo de manifestacións. Quizá esa experiencia me marcou e servime para poder interpretar e ter posteriormente, como tuven despois co fillo pequeno xa maior, uns anos despois volvín ter outra experiencia no mesmo sitio, cando vimos varias luces que se estaban movendo ao redor da Torre de do Maio, e falando con xente, eso que nos decían que era bastante común, eso de ver
ovnis ou como se quera chamar a ese tipo de luces que permanentemente sarían aí ao rededor da Torres de Domaio aquí no concello de Moaña. Para os estudosos deste asunto, as Illas Cíes son un punto quente para este tipo de avistamentos, porque decenas de testemunhas falan de misteriosos obxetos luminosos sobrevoando os seus ceos. Pero por qué? A contorna das Illas Cíes sempre foi unha zona moi quente en canto a avistamentos de ovnis. Un dos casos máis rechamantes aconteceu a un mariñeiro que se estaba co seu barco nun punto entre Cabo Silleiro e Agoeiro e cando estaba faenando de madrugada o motor que recorre as redes comezou a funcionar só, sin que ninguén o tocara, e ao seu carón veu un obxecto do máis extraño. Tiña forma de diamante invertido, é dicir, con a parte máis longa cara arriba, estaba flotando sobre o mar. Tiña varios metros de altura e tiña unhas escaleiras, e das escaleiras xurdía unha porta na que se vían tres seres. Un deles moi alto, con unha vestimenta moi fora de época, outro de tamaño normal, con apariencia tamén normal, e un terceiro que estaba como mal feito, según decía o testigo. Pois, despois de un rato, saiu unha luz da parte superior, como unha luz como se fose un láser, e o obxecto ascendeu rapidamente ata perderse do céu. O espectacular suceso protagonizado polo pescador Joaquín Bamio foi moi comentado en Vigo, porque aínda que é certo que se produciron máis avistamentos similares na ría, poucos eran os que se atreveron a contalo, por medo ao ridículo. Por iso hai que valorar a valentía do noso seguinte protagonista. El mesmo chegou a fotografar un destes misteriosos obxetos. Fai 10 anos aproximadamente, eu estaba nunha exhibición aérea en Vigo e ás 12 da mañán aproximadamente, cando estaban aí os avións actuando e tal, pois de repente empezamos a escuitar a toda a xente. Eu estaba en primeira línea no Petril e a xente que estaba detrás, miles de persoas, empezaron a murmurar. Eu xireime e empecé a ver que estaban señalando todo o mundo o ceo. E había un círculo de color branco que se desplazaba a mesma velocidade e a mesma altura sin desfacerse. Foi unha cousa realmente asombrosa porque do fumo dos avións non era. O fumo normalmente que utilizan os avións é vapor de agua que botan encima dos colectores de escape dos avións. Eso desfaise no momento. Apareceu aí ese círculo desplazándose, a todo o mundo lle chamou a atención. Eso nunca se fixo público ni na prensa, ni na televisión, ni nada. E ali había miles de persoas. Entonces, claro, eu estuve despois investigando por outros lados e vin que ese tipo de círculos, de circunstancias, pasaban noutros países exactamente iguales. Eu saqueille 2 fotos, deume tempo porque estaba ali coa cámara. Estaba utilizando un 75-300 e tiña 2 opcións. O que pasa é que aí non che dá tempo a pensar moito. Ou sacaba en 75 co zoom para atrás de todo e tiña puntos de referencia, ou lle daba o zoom para diante de todo e o poñía en 300 e sacaba un primer plano. Eu optei por sacarlle o primer plano, para ver se despois cos programas de edición era capaz de mirar se había algo dentro. E nada, saqueille solamente 2 fotos e despois en casa co ordenador non fun capaz de mirar que houbera nada dentro. Pero era realmente chamativo porque non ni se desfacía a forma, ni cambiaba a velocidade, ni a trayectoria, ni nada. O sea, un círculo grande, desplazarse a mesma velocidade, a mesma altura, por a parte anterior á exhibición aérea, é realmente curioso. Además que como dicen antes, pues tamén pasou en Estados Unidos, en Chile, e nadie se explica que pintan esos círculos aí.
La zona de a ría de Vigo é bastante habitual o avistamento máis hacia as cíes ou dentro das cíes, porque fai 15 anos un amigo meu chamado Eduardo e outro amigo do meu fillo por outro lado chamado David tuveron unhas experiencias como as 3 da madrugada pescando cerca das Islas Cíes, donde veron emerxer un obxecto luminoso das augas. Foi unha experiencia que parece que decenas de pescadores que esa horas andaban pola ría de Vigo a viveron, pero con bastante claridade. Un obxecto enorme que emerxía das aguas hacia arriba. E, curiosamente, tamén na mesma cidade de Vigo, no Monte do Castro, unha patrulla policial da Policía Municipal de Vigo que andaba patrullando pola zona, contan que saliu unha noticia do periódico local de Vigo de que viron un obxecto voar por encima da ría de Vigo, pero enorme. Eles contan que dice que era como dun tamaño dun autobús que andaba voando por toda a zona da ría de Vigo. Moitas experiencias máis que han tido xente caído así las Cíes de noite, que ha pernotado aí, hacia dentro, hacia o mar, que han visto. Posteriormente, eu fai uns 14 anos me trasladei ao Concello do Rosal, onde estou vivindo, e curiosamente volvo a ter experiencias de obxectos volantes non identificados nas montañas de Portugal, xusto na desembocadura do río Miño, xusto na franxa esa que vai desde a Guarda ao Tecra hasta as Islas Cíes. Parece como se aí houbera unha zona bastante quente no que chamamos no fenómeno OVNI, porque hai xente que ha filmado ver sair da agua obxectos volantes, como unha filmación que fixeron dos de o Monte de Santa Tegra, e eu que constantemente estou facendo tamén tomas nas montañas de Portugal, na desembocadura do río Miño, con bastante frecuencia e bastante normal. É dicir, como si por aquí, por esta zona comprendida entre a ría de Vigo e a desembocadura do río Miño, esa zona tuvera que ver algo con este fenómeno, que houbera algo aí que non sabemos explicar o que. A xente estaba pescando, un dos casos que me contaron, de noite, non sei que hora sería, unha da mañán ou as 2, e viron vir na lesanía unha luz desas. En un principio pensaron que era o Pesca 1 ou o Pesca 2, que son helicópteros de rescate e salvamento. Seguían pescando, pero cada vez miraban a luz máis cerca e se chamaba a atención que non facían ningún tipo de ruido, E vir a luz, vir, porse encima exactamente dos testigos, proyectar un haz de luz hacia baixo e mirar o fondo do mar. E despois, esa esfera foise desplazando e foise marchando. O sea, colleu un pouco de altura, pero non moita, e foise desplazando para a dereita do sitio do suceso. E vamos, hai varios testigos que o confirman sin lugar a duda. Hai varios casos moi interesantes e tamén patróns da Marina Mercante que teñen barcos, pois por fora das Cíes e por aí, acercarse ese tipo de luces. Eu sempre dixe que son, pois eso, como drons que nos están monitorizando. E sempre dicen que teñen que salir de algún lado e regresar a algún lado. Eso dígono porque últimamente pois falouse moito dunha nave nodriza que se mirou aquí a 90 km da costa de Vigo. Pois isto ten que ter alguna solución e eso podía ser unha. Un dos últimos avistamentos masivos de ovnis que tivo lugar en Galicia ocorreu o 2 de xuño do ano 2004, eso aproximadamente das 12:02 da noite. Dúcias de persoas observaron dende o entorno da ría de Vigo un obxecto voador en forma de cohete que incluso interferiu nos aparellos electrónicos de varios barcos que faenaban polas costas de Vigo e tamén pola ría. Segundo os testigos, tratábase dun obxecto voador non identificado con forma, como digo, de cohete ou de bala, que na súa parte posterior tiña unha zona escura da que botaba unha especie de fume. O obxecto realizou unha serie de cabriolas aéreas absolutamente imposibles e logo desapareceu.
Ese obxecto voador non identificado foi detectado por radares do exército portugués. De feito, non moito tempo despois, o portavoz da Forza Aérea Lusa certificou que o ovni procedía de España, e o máis sorprendente era a súa elevadísima velocidade. Abandonamos Vigo e as Cíes, porque sexan o que sexan esas extrañas luces que parecen proceder das alturas celestes ou das profundidades mariñas, non só foron vistas aquí. Na localidade coruñesa de Betanzos, achamos unha singular estatua. Foi erixida en homenaxe ao traballo descomunal dos homes que movilizaron toneladas de area da ría. Jesús Pico foi un deles. Transcorría o ano 1964 e o betanceiro recollía area cando de súpeto algo sucedeu. Estábamos uns compañeiros en Maseu cargando na lancha e camidma un deles me dixo: Suso, mira que hai ali, mira que hai ali. Miramos, efectivamente, había un aparato que eu nunca vira semejante aparato, non era conocido para nós, estaba quieto, estaba parado quieto, non podo calcular a distancia, máis ou menos que pudera estar 1 kilómetro, 2 kilómetros. Eu sei que tiña o tamaño aproximado dunha roda dun trator da parte de atrás do trator. Unha roda grande e o aparato tiña a forma de dous como un plato do revés. Como un plato do revés e tiña un color así como oscuro, así como aluminio, pero oscuro. E todo alrededor unha luz moi tenue, con varios tonos de luz, pero apenas se percibía. Sabíase que había luz, pero non moi forte. Ali estuvo o aparato como aproximadamente de 7 a 10 minutos, que nós non tiñamos reloj, pero calculamos así máis ou menos, non? O aparato, pois claro, colleu estábamos observando un pouco, e que a mesma colleu lanzouse un acelerón sin saber, visto e non visto. Saleu disparado hacia o mar e alá se perdeu. Xa perdimos e non volvimos a ver. Parece que ás veces o misterio persegue con insistencia as mesmas testemunhas. 3 anos máis tarde, Jesús Pico foi protagonista do outro encontro, aínda máis inquietante. Pois chegamos aquí sobre das 3:30 da mañán, debían ser no ano 67, aproximadamente tiña que ser por ese ano, chegamos aquí para cargar a lancha de arena. Entonces o compañeiro colleu, como de costumbre, colleu as ferramentas para empezar a cargar a arena, chegou ali arriba e ao pouco eu estaba preparando unhas cousas na lancha, e ao pouco chegou e dixeme: Suso, hai ali un home moi grande, eu ali non quero estar, que teñolle medo. Dixe: me estar de coñas, pero que vai haber, ali non hai nada tal. Efectivamente, cheguei e vi un home altísimo, delgadiño, e debía ter 2,5 metros, como debía terlos. De aí para arriba, era moi largo, é moi estreitiño, E depois a cabeza tamén afilada para arriba, estreitiña, en consonancia co corpo, subía así unha cabeza tan difícil, tan rara, que eu creo que daqui deste mundo non era, porque aquilo nunca vi unha cousa parecida. Pero daño non nos fixo ningún, estuvo nos observando, estuvo mirando para nós, e daquela eu tamén collín medo, e viñamos para a lancha, encendimos o motor e fúmonos. E non soupemos nada. Despois, ao
Cando foi de día eu tiña unha vespa e viñemos á playa a mirar se víamos algo. Pero claro, ao encher a marea, pois se había pisadas, a marea, cas olas, pois tapou todo e non fomos capaces de ver ninguna huella, nin observamos nada. Solamente tal e como foi así. A vista do que refiren as testemunhas, parece que non hai dúbida alguna de que se trata dun fenómeno tan absurdo que parece imposible que o invente. E se fose así, por qué? É probable que contar experiencias deste tipo só lles traia problema. Entón, de que se trata? Están as extrañas luces que atravesan impunemente os ceos vinculadas co lugar onde aparecen? Ou indo máis aló, coas persoas que os observan? Quen ou que hai detrás duns sucesos aos que non lles atopamos explicación? Que pretenden, máis aló de facer que a vida de quen os observa xa non volva a ser igual? Quizá esta sexa a pregunta clave, a intencionalidade dun fenómeno que se manifesta de maneira intelixente, que en certo xeito é manipulador e que por encima de todo é absolutamente real.